A nuestras lenguas tienen una importancia simbólica enorme para nos, y sin ninguna duda son a mayor manifestación do noso xeño humano. A argumentación para respectar e preservar a diversidade lingüística pode categorizarse en cinco grupos. Vou porque eu propoño cinco categorías xerais. Por un lado, teríamos o que eu chamo o argumento dos dereitos humanos. Os dereitos lingüísticos son unha parte dos dereitos humanos, non son unha especie de extra, de algo adicional, non son dereitos adicionais, forman parte dos dereitos humanos. O argumento para isto se presentou por parte de Fernand de Varenne de forma moi coherente cando dixo o seguinte, e cito a Fernand de Varenne: a miúdo hai a visión errónea de que os dereitos das minorías son dereitos lingüísticos e que son ou dereitos lingüísticos, perdón, son parte dunha nova xeración de dereitos e que son de esencia colectiva. Esta percepción é desafortunada e errada. É desafortunada porque tende a considerar os dereitos lingüísticos como algo que merece menos que os dereitos humanos, e é errada porque fracasa no seu intento de entender as fontes actuais destes dereitos. Para poñelo de forma máis sinxelo, a maior parte, senón todas, do que hoxe chamamos dereitos lingüísticos derivan dos estándares de dereitos humanos xerais, especialmente a non discriminación, a liberdade de expresión, o dereito a unha vida privada, a privacidade, o dereito a dos membros dunha minoría lingüística a utilizar as súas linguas e cos outros membros da súa comunidade. Todos estes son auténticos dereitos auténticos, dereitos auténticos individuais, como se recoñece na legislación europea e internacional. O error que se comete a miúdo basease no erro ahora de ver unha imaxe máis ampla do fenómeno que apareceu nos últimos 20 e 30 anos, que os tratados e outros documentos que teñen que ver cos dereitos das minorías lingüísticas non son senón unha enumeración detallada das consecuencias dos dereitos humanos xerais en específicas situaciones específicas. E igual que hai documentos e tratados que fornecen máis detalle sobre as consecuencias dos dereitos humanos xerais en sectores específicos da sociedade, como as mulleres ou os nenos, por exemplo, hai un proceso que fornece máis detalle sobre as consecuencias dos dereitos humanos xerais en outro sector específico, que sería as minorías. E fin da cita. O segundo argumento sería o argumento socioeconómico. Esta é o que atopamos moi a miúdo nos documentos da Unión Europea. O seu primer base é que é saber que saber cantas máis linguas, que saber moitas linguas é bon para a actividade económica, para o comercio co estranxeiro, turismo, mobilidade no traballo. Por exemplo, aquí en Santiago podes estar moito mellor se sabes, ves de fora, visitas Santiago, se falas galego. De feito, agora a política da Unión Europea alenta a todos os cidadáns a falar polo menos dúas linguas ademais das súas linguas maternas. Temos un exemplo importante aquí que se pode atopar un documento que se chama Promover a aprendizaxe da diversidade das linguas, e que di o seguinte no contexto da estrategia de Lisboa de renovación ambiental e económica que se lanzou en marzo de 2000, a Unión está desenvolvendo unha sociedade que se basea no condicionamento como un elemento clave á hora de moverse, camiñar cara a seus objetivos, que son convertirse na economía baseada no condicionamento máis competitiva no mundo ao final da década. O terceiro argumento sería o argumento biocultural. Este argumento ve a diversidade en todo o mundo de unha forma holística e argumenta que ameaza a diversidade cultural, lingüística e biolóxica da Terra está interrelacionada, e que se precisa enfocar isto desde un punto de vista común. Hai algúns expertos que analizan isto de forma moi conveniente.
Y también David Harrison, en Cando as linguas morren, When Languages Die, que se centra na cuestión esencial: que se perde cando morre unha lingua, que formas de coñecemento están incrustados na estrutura e no vocabulario dunha lingua, e canto dano pode facer a humanidade perder este coñecemento para sempre. Todos sabemos o que ocorre a unha comunidade cando a súa lingua se perde e cando a súa cultura empeza pois a disolverse. Os niveis de alcoholismo, usos de drogas, destrucción de familias entre algunas dos aborígenes australianos, povos nativos norteamericanos, son moi tristes, son exemplos moi tristes disto. O cuarto argumento sería o que chamo coloquialmente o argumento de que diversidade é boa. A diversidade é boa. Isto pode verse como unha especie de variación dos dous argumentos anteriores. A maior parte de nós non precisamos que se nos convenza de que a variedade é boa, é enriquecedora e que fai a vida interesante. Coa perda da diversidade lingüística, a diversidade cultural, de forma inevitable, decrecería ou entraría nun declive e estaríamos diante dunha uniformidade insípida no mundo. Sería o que poderíamos chamar, o prefeito chama Topscott McCangas, de forma moi pintoresca, a McDonaldsización da sociedade. Este argumento vai un paso máis adiante que o argumento socioeconómico que xa comentamos. Este é un argumento que enfatiza a importancia de coñecer e saber falar varias linguas. Este argumento é que a diversidade é o combustible para a creatividade e que a diversidade lingüística é boa para o desenvolvemento social e económico. Adam Price, en The Diversity Dividend, o dividendo de diversidade, os valores da diversidade, argumenta o seguinte, cito: no mundo real podemos dicir que son uns poucos problemas son económicos, son de natureza económico. Os aspectos económicos están interrelacionados cos aspectos culturais e sociais. A cultura está na economía e a economía está na cultura. A cultura está na economía e a economía está na cultura. E a lingua radica na red, está, digamos, na raíz de estes dous aspectos. Fin da cita. O quinto argumento sería o argumento de que o respecto trae paz, leva a paz. Posiblemente a causa dunha mala interpretación da historia bíblica da Torre de Babel, unha opinión errada xurdiu a longo e existiu durante moitos séculos que di que a proliferación global das linguas é de alguna forma unha un castigo para a humanidade e que algún tipo de monolingüismo global traería harmonía e paz para o mundo. Ademais do feito de que casi todas as sociedades monolingües tiveron xa atravesaron varias guerras civiles, hai moitas probas históricas que suxiren que unha falta de respecto pola diversidade lingüística realmente foi a causa de moitos conflictos. Ten habido unha dimensión lingüística en case todos os conflictos interétnicos que vimos en Europa ao longo do último medio século. Por exemplo, no Tirol Meridional, nos 50, en Córcega, en Chipre, en Irlanda do Norte, en Euskadi, e recentemente en Chechenia. En contraste con isto, aqueles lugares onde os gobernos soberanos tratan as minorías lingüísticas de forma razoablemente pois agradable e positiva, como pode ser o caso dos frisóns occidentais ou nos Países Baixos, os galeses no Reino Unido ou os sorbios na antigua RDA, pois vese que non hai conflicto, non? Isto é máis positivo. As comunidades lingüísticas europeas podrían presentarse de diferentes formas, pero creo que este marco, perdón, estes argumentos, creo que este marco que acabo de presentar, pois dá unha idea xeral moi positiva. Volvendo ao que é o caso europeo, podemos dicir, como son as cousas no punto de vista, lingüístico en Europa? As comunidades lingüísticas europeas poden categorizarse de formas diferentes, pero para o obxecto deste relatorio, creo que o seguinte esquema vai ser útil. En primeiro lugar, temos
as comunidades que falan linguas que son oficiais no, no Estado, que teñen moitos millóns de falantes e que son utilizadas como linguas de comunicación fora de Europa tamén. My apologies to the interpreter. English and Spanish are the most examples. Inglés e español son os exemplos máis obvios, máis o francés, o ruso e o portugués son outros exemplos que se me poden pois ocorrer. A segunda categoría serían as comunidades que falan linguas que son linguas oficiais dun estado, que son utilizadas por millóns de persoas, pero que non se utilizan para a comunicación internacional, é dicir, fora dos estados onde son falados originalmente. Os exemplos aquí serían o alemán, o polaco, o italiano, o sueco, o greco, o checo, o húngaro, por exemplo, por dar algúns exemplos. Teríamos despois outra categoría que serían as comunidades lingüísticas que falan linguas que son oficiais en un estado, máis que teñen un grupo de falantes bastante pequeno, menos de 2 millóns de falantes. E exemplos aquí sería a miña propia lingua, que é o irlandés, pero tamén o luxemburgués, o estonio, o letón, o lituano, o maltés e mesmo o esloveno. Despois temos outra categoría que sería as linguas que non son a lingua oficial dun estado soberano e que normalmente se describen como linguas minoritarias ou regionais. Estas falanse en, pode que se falen pois en un só estado, como pode ser o bretón en Francia, o galego en España, no estado español, o gaélico escocés no Reino Unido, o friulano en Italia, o sorbio en Alemania, ou nunha serie de países, como pode ser o catalán, que se fala no estado español, no estado francés e tamén en Italia, as linguas sami, que se falan en Noruega, Suecia, Finlandia e Rusia. O seu estatus de facto e de jure pode diferir non só dun país a outro, senón tamén dentro de diferentes regións dun mesmo estado. Temos un bo exemplo no catalán, a posición de catalán, do catalán en Cataluña en comparación coa súa, o seu estatus nas Illas Baleares ou en Valencia. Despois teremos unha categoría de comunidades que falan linguas que son linguas oficiais dun estado non en outro estados, máis que se atopan nunha posición minoritaria no estado no que a comunidade fala, ou perdón, a comunidade que a fala vive. Temos o exemplo do alemán en Bélxica, o húngaro en Romanía, o grego en Italia ou o italiano en Croacia. E despois teríamos as linguas que non teñen un territorio. Son linguas que se falaron en Europa durante moitos, se falan en Europa e se levan falando en Europa durante moitos séculos, pero que non se poden atribuir a un territorio concreto. Falamos aquí das linguas dos ciganos, das linguas dos xudeus, temos o exemplo do sinti, do roma, do yiddish e do xudeu español. E finalmente teríamos as comunidades que falan linguas non europeas e que chegaron pois a través dos inmigrantes que levan chegando a Europa durante ao longo das últimas décadas. Eu sosteño, diría, que as linguas que entran na categoría C, D, E e F se atopan baixo presión ou mesmo ameazadas en perigo de extinción na maior parte dos exemplos. E estas son as linguas nas que nos temos que centrar se queremos preservar a diversidade lingüística no noso continente. Vamos agora a pasar a falar das actitudes ante a diversidade lingüística. Algunhas persoas poden soster que o concepto do Estado-nación moderno como unha entidade soberana que merece a lealtade de todos os seus cidadáns pode, a orixe desto pode atoparse pois na Paz de Westfalia no século XVII. Personalmente, eu estou a favor da Escola de Pensamento que di que un prototipo real do nación-estado moderna sería a Primeira República Francesa. No momento da Revolución, na época da Revolución, Francia non
era una nación de ciudadanos, sino que era una federación de provincias. Estima-se, calcula-se que solo en torno al 30% de la población francesa falaba o francés estándar de Ile-de-France a fin del siglo XVIII. La mayor parte de ellos falaban una variedad de lo que ahora se llaman lenguas regionales, occitano, corso, bretón, euskaro, variación de una variedad de neerlandés, catalán, variedades de alemán en Alsacia y Lorena, para no mencionar las lenguas de Oil, como o galo e o picard. Esta situación no presentaba un problema grande para o gobierno, para o regime. Se o povo pagaba sus impuestos, participaba nas guerras que pudiesen surdir, se xuraba lealtade a monarquía, pois o rei daba ya igual cal era a lingua que falaban os seus súbditos. A revolución acabou con isto. O povo era agora estaba composto por cidadáns que tiñan unha serie de dereitos, pero que sobre todo debían fidelidade ao Estado, non? Tiñan que xurar fidelidade ao Estado. O nación-estado moderno, era centralista e burocrático, e daba grande importancia a ter influencia sobre dominios da vida como a educación, a administración pública e o comercio. Cando comenzou a revolución francesa, cando os revolucionarios franceses comenzaron a aplicar unha actitud liberal, pois rapidamente cambiaron a un enfoque centralista e autoritario que se inspiraba en persoas como Abbé Grégoire, Estado e Nación, a ciudadanía e nacionalidade, e percibíanse como sinónimos, un Estado, unha nación e, por suposto, unha lingua. A unidade significaba e implicaba uniformidade. Si atendemos a algúns informes, había hoxe unha noticia. Bueno, si vemos os diarios actuais, as cousas non cambiaron moito dende o punto de vista das actitudes, da actitude das autoridades francesas ante as súas linguas regionais. O establecemento das nacións Estado unificadas en Xermania, Alemania, Italia e o Reino Unido, por mencionar algúns casos ao longo do século XIX, podemos atopar a orixe do declinio da maior parte das comunidades lingüísticas pequenas no mundo. As únicas dúas entidades políticas que foron excepcións foron o Imperio Otomano e o Imperio Austro-Húngaro, onde a gran escala de diversidade lingüística fixou imposible a imposición dunha política monolingüe. Hitler utilizou as minorías para, digamos, provocar problemas, justificar invasións a outros países e despois obter un grau de apoio nos territorios ocupados. A existencia de unha poboación xermanofalante importante en Checoslovaquia, nos Sudetes, foi a súa excusa para invadir Checoslovaquia no ano 1938. Algúns membros de grupos étnicos que se sentían maltratados polos gobernos dos seus estados, como poden ser os bretons en Francia, os flamengos en Bélxica, os croatas en Xugoslavia, os chechenos, os inguxetians e os calmucos, na Unión Soviética, apoiaron ao exército invasor alemán. Habería que decir que só unha minoría, unha parte moi diminuta destas minorías colaborou, de feito, de unha forma significativa cos invasores, pero isto foi dabondo, razón dabondo para que os que gañaron a guerra pois tomasen represalias contra estas poboacións minoritarias ao fin da guerra. As minorías soviéticas que mencionei, os chechenos, os inguxes e os calmucos, foron deportados a Siberia e sufriron terriblemente durante o seu exilio. O resultado disto foi que as minorías comezaron a considerarse, digamos, malas noticias para a maior parte dos gobernos europeos da posguerra, despois da Segunda Guerra Mundial. Se atendemos nos finais dos décadas 40, dos 50, incluso nos 60, vemos que había moi pouca razón para celebrar para as minorías. A diversidade lingüística se vía como un problema máis que como un valor positivo. O primeiro rayo de luz apareceu no horizonte cando se adoptou o Pacto Internacional de Dereitos Civis e Políticos.
que entró en vigor en 1976 y que se adoptó en 1966. O artículo 27 de este pacto di lo siguiente: los estados donde existan minorías lingüísticas, religiosas o étnicas, las personas que pertenecen a estas minorías, a estas personas no se les debe negar o derecho en comunidad con los otros miembros de su grupo de gozar de su propia cultura, de profesar y practicar su propia religión y de utilizar su propia lengua. Un grado muy modesto de reconocimiento es este, mas no obstante es un primer paso muy positivo. Cara al fin de los años 70, las cosas comenzaron a moverse en Europa, a nivel europeo. En su primer encuentro en Galway, Irlanda, en octubre de 1975, el Congreso de las Autoridades Regionales y Locales de Europa adoptó la declaración que se conoció como la Declaración de Galway. La declaración incluye una serie de exigencias de tipo cultural lingüístico, no solo con respecto al Consejo de Europa, sino también para los gobiernos de los Estados miembros. O artículo 6 di lo siguiente: está en llamamiento a tomar o adoptar las medidas necesarias para la protección y revitalización de las lenguas y culturas que a menudo se ven amenazadas por la extinción en las comunidades étnicas periféricas. Podemos topar relaciones con esto en la Declaración de Bordeaux, que se adoptó por parte de la Asamblea Parlamentaria del Consejo de Europa a principios de 1978. La Asamblea Parlamentaria quería adoptar una recomendación sobre los problemas culturales y educativos de las lenguas minoritarias y de los dialectos minoritarios en Europa en el año 1971. El relator fue un miembro catalán y tuve el placer de comprobar que el profesor Bois lo mencionó antes. El nombre de esta persona es Chirichi Pellicer, un socialista catalán. 9 días después, de nuevo en Estrasburgo, otra e incluso más importante desenvolvimiento tuvo lugar, avance tuvo lugar, adopción de la resolución ARFE por parte del Parlamento Europeo. Este era un primer paso por parte de las comunidades europeas, de esta institución, ahora de apoyar de forma explícita a diversidad lingüística, incluyendo las denominadas lenguas menos extendidas, lenguas menos utilizadas. Las comunidades europeas, al principio, no tenía ningún tipo de política lingüística. De hecho, solo fue a partir de la adopción del Tratado de Maastricht en 1994 que encontramos de referencias directas a la educación o a la cultura en los tratados. Los tratados establecen en qué cuáles son las lenguas oficiales. Estados establecen en qué lenguas oficiales se escriben estos tratados. En la decisión del Consejo de 1/1958 atopamos por primera vez una lista de las lenguas de trabajo oficiales de las comunidades europeas. Los primeros signos de interés en el futuro de las comunidades con respecto a las lenguas minoritarias y regionales aparece en el Parlamento Europeo en 1939. El 28 de septiembre de ese año presentase una propuesta de resolución por Gaetano Arfé, un eurodiputado, y una serie de otros miembros socialistas de Italia y Francia sobre una carta de minorías étnicas. Menos de un mes después, hubo otra propuesta de resolución presentada por un compatriota mío, John Hume, otro eurodiputado. Que hacía un llamamiento para preparar un proyecto de ley de los derechos de las lenguas y culturas regionales de la comunidad. Aunque que al principio estas mociones eran bastante similares, había una diferencia fundamental en su enfoque. Mientras que la moción ARFE fala, o la propuesta de resolución ARFE fala de las exigencias para autonomía o exigencias para autonomía o das minorías lingüísticas o étnicas, a de Hume elude cuestiones como a origen étnica, autonomía e incluso se refiere
mesmo se refire a esta diversidade como algo que é unha das principais fontes da vitalidade, da riqueza e da originalidade da civilización europea. O Parlamento Europeo decidiu preparar dous informes diferentes, un sobre os dereitos das minorías étnicas e outro sobre a promoción e normalización das linguaxes minoritarias e regionais. O deputado Gaeta Marfé foi o nomeado relator do relatorio sobre as linguas, mentres que o comité de asuntos legais do Parlamento nomeou ao democristiano alemán señor Goppel, para preparar un relatorio sobre a selección europea en referencia aos grupos étnicos. Hume expresou a súa opinión, contou-me a súa opinión nunha serie de ocasións, de que un enfoque baseado na orixe étnica nunca satisfaría ou nunca acabaría un éxito porque daría lugar a polémicas políticas e a reaccións políticas. Creía él que este enfoque baseado na lingua e na cultura sería positivo, tendería pontes sobre a brecha política e sería unha boa oportunidade para progresar. A resolución ARFE facen chamamento aos gobernos dos Estados membros e as autoridades locais e regionais para promulgar unha serie de medidas e apoiar as linguas minoritarias regionais, sobre todo nos dominios de educación, a comunicación de masas, a vida pública e os asuntos sociais. A moción, a proposta foi adoptada e votada por 18 votos a favor, 80 votos a favor, perdón, 18 en contra e 8 abstencións. Entón foi aprobada. Os Tories ingleses foron os que estaban en contra. A maior parte dos votos, dos 80 votos, viñan de grupos de esquerda e de centro, especialmente socialistas. As cousas comenzaron a pasar rapidamente despois da adopción da resolución ARFE. En un coloquio que se celebrou en Bruselas en maio do ano seguinte, a Oficina Europea para Linguas Menos Extendidas estableceuse, foi fundado. Buscaba esta oficina falar e actuar no nivel europeo no nome das pequenas comunidades lingüísticas europeas, e o seu objetivo principal era preservar e promover as linguas menos utilizadas de Europa xunto coas correspondentes culturas destas linguas. Grazas aos esforzos de ARFE e de Hume, un paquete orzamentario incluíuse nos orzamentos comunitarios para as linguas minoritarias e regionais. Isto representaba uns 100.000 ecus, como se chamaba euro naquela época, no primeiro ano. En o momento en que se aboliu, en 1998, xa esta cifra crecera a 4 millóns de euros. E ao longo dos anos, miles de proxectos para a normalización lingüística receberon fondos deste paquete orzamentario. Un comité intergrupal para as linguas minoritarias, que comprendía membros de diferentes grupos políticos, estableceuse no Parlamento Europeo no ano 1973, e é un placer dicir que sigue funcionando. De feito, houve unha reunión onte no que a posición das linguas basca e sorbia se considerou. No ano 1973 adoptouse unha segunda resolución por parte de ARFE. Esta resolución fortalecía as disposicións da primeira. Ao longo dos anos preparáronse novos informes por parte de parlamentarios interesados e adoptáronse novas propostas de resolución. Temos exemplos de Kuipers, de Killilea, de Morgan, de Eppner en 2003, de Tirol Meridional e tamén do eurodiputado catalán Bernard Joan i Mari en 2006. As cousas poderían seguir ter seguido andado ben se non fose porque o goberno de John Major, británico, presentase unha demanda ante a Comisión Europea e ante o Tribunal de Justicia Europeo en 1996. A motivación desta demanda era que a Comisión non tiña dereito legal para dedicar fondos a un programa concreto, senón este programa non estaba sustentado por unha lei, por a legislación, que fose
fuese acordado por el Consejo, por el Parlamento, por la Comisión. De forma irónica, la cuestión que se estaba tratando no tiene nada que ver con la lengua. Sin embargo, el tribunal falló a favor del Reino Unido y esto pues fue negativo. El tribunal falló a principios de junio de 1998 y los efectos inmediatos fueron que más de 100 paquetes orzamentarios fueron bloqueados. Durante las siguientes semanas, a mitad de estos paquetes orzamentarios fueron desbloqueados por parte de la Comisión porque se toparon fundamentos legales, más entre estos, los que quedaron sin ser desbloqueados fueron a su mayor parte los relativos a las culturas, lenguas minoritarias y regionales. Entonces, ¿por qué no promulgar una ley para establecer un programa plurianual para apoyar estas lenguas menos extendidas? El problema sigue siendo más político que legal. Cualquiera ley necesitaría como base el artículo 149, que tiene que ver con educación, o artículo 151, que tiene que ver con cultura. O artículo 151... é problemático, xa que calquera decisión que emane del ten que ser unha decisión unánime. É casi seguro que un ou máis Estados membros estarían en contra deste programa e, por tanto, pois vetarían este programa. Non estou ofrecendo premios por facer unha lista de Estados que utilizarían quizáis este veto. Este poder de veto en 2001 foi o ano europeo das linguas que se organizou de forma conxunta polo Consello de Europa e pola Unión Europea. Buscaba aumentar a concienciación dos europeos cara ás linguas, xa fosen linguas de maior alcance internacional ou linguas de menor alcance internacional. En xeral foi un éxito este ano europeo das linguas e deu lugar a unha aceptación maior da diversidade lingüística. A cada fin do ano o Parlamento Europeo adoptou unha resolución sobre as linguas menos utilizadas regionais. O principal responsable foi Edmund Morgan, un socialista, un membro socialista galés, e o seu principal mensaxe era continuar o traballo que se iniciara durante o Ano Europeo das Linguas. Se fai un chamamento á Comisión para traballar en base ao traballo xa feito a cara a un programa plurianual das linguas antes do fin de 2003 para dedicar financiamento dentro deste programa ás linguas menos utilizadas e ás linguas regionais. Nunha serie de discursos posteriores, Vivian Reding de Luxemburgo dixo que cría que ao camiño cara adiante era xeralizar, é dicir, participar en programas lingüísticos en xeral en vez de facer de forma separada, de forma individual. Non comentou o feito de que as asociacións máis importantes excluían a maior parte das linguas menos extendidas e que a maior parte das actividades cubrían só tiñan pouca importancia para as comunidades de linguas menos extendidas. Despois dunha consulta pública en 2002 publicouse en 2003 un plan de acción para a promoción e a aprendizaxe de linguas da diversidade lingüística. Este foi a primeira declaración exhaustiva da Comisión da súa visión para o ensino e a aprendizaxe de linguas, que dicía o seguinte: aprender unha lingua franca só non é suficiente, todos os europeos deberían coñecer polo menos ter competencia significativa en dúas linguas diferentes da súa lingua materna. Despois dicía que sería ilusorio pensar que os programas europeos poderían levar consigo a carga de promover a diversidade lingüística e a aprendizaxe de linguas. O plan de acción comprometeu a Comisión a asumir unha serie de accións co objetivo de alentar os Estados membros a extender, a aumentar os beneficios da aprendizaxe de linguas estranxeiras a todos os, a levar isto a todos os cidadáns, para mellorar a calidade da ensinanza de linguas e para crear un entorno máis propicio á aprendizaxe de linguas estranxeiras. O programa educativo actual da Unión Europea, que se chama o Programa de Aprendizaxe de Longa Duración,
para o período 2007-2013, unha das principais actividades ten que ver coas linguas e a aprendizaxe de linguas. Segundo este programa, todas as linguas son iguais, xa sexan regionais, minoritarias ou oficiais, ou linguas de inmigrantes. A aprendizaxe de linguas e a aprendizaxe de lingüística son agora objetivos oficiais da Unión Europea. Coa súa inflación, recente, ampliación recente, a Unión Europea creou a posición do comisionado para o multilingüismo. A persoa que está neste cargo agora é Leonard Orban, que é un rumano. O artigo 2.3 do Tratado de Lisboa, pido desculpas polo referendo irlandés, di que a Unión debe respetar a súa diversidade lingüística e cultural e debe garantir que o patrimonio cultural europeo sexa protegido e preservado. Poderíamos preguntarnos que quere dicir este respecto. É un respecto pasivo ou un respecto proactivo? Hai unha razón para a omisión da palabra lingua na segunda parte da frase? Isto é unha coincidencia ou é que hai que entender a lingua como unha parte da cultura e, portanto, quedaría coberta co termo patrimonio cultural? O artigo 2, no seu parágrafo 22, o artigo 2, no parágrafo 22 da Carta dos Dereitos Fundamentais da Unión, tomamos unha referencia similar. A Unión debe respetar a súa diversidade lingüística, religiosa e cultural. Creo que debemos dicir tamén que a Unión ten agora 23 linguas oficiais de traballo en comparación coas 6 linguas oficiais de traballo, bueno, as 6 linguas de traballo que existen nas Nacións Unidas, as dúas que hai na OTAN e no Consello de Europa. Pasamos agora a analizar o Consello de Europa. Houve avances importantes no Consello de Europa paralelos aos avances que estaban ocorrendo na Unión Europea. En 1974 tivo lugar unha sesión pública sobre as linguas minoritarias e regionais de Europa en Estrasburgo, co objetivo último de propoñer unha carta das linguas minoritarias e regionais europeas, como se dicía na carta de invitación. Os organizadores era a Conferencia Permanente de Autoridades Regionais e Locais de Europa, que é unha institución do Consello de Europa. A sesión asistiron uns 250 representantes de comunidades lingüísticas pequenas e foi todo un éxito. Poderemos dicir que foi nesta reunión onde a Carta Europea para as Linguas Minoritarias Regionais se concibiu. A preparación, de feito, desta carta foi levou moito tempo, foi un proceso moi laborioso. Desenvolvese despois un texto por parte desta conferencia permanente onde se fortalecía e despois foi ratificado pola Asamblea Parlamentaria. Despois isto pasou a un comité de ministros ministros dos asuntos exteriores dos Estados membros do Consello de Europa, e todos éramos conscientes de que isto era un momento de vida ou morte. O que pasou foi que o comité de ministros nin aceptou nin rexeitou a carta, senón que nomeou a un comité que tiña que revisar o texto. Este comité chamouse Comité Ad hoc de Linguas Regionais e traballou entre 1989 e 1992. Era un momento moi interesante, xa que había democracias novas surgindo na Europa Central, como Checoslovaquia, Hungría, xa que Checoslovaquia, Hungría e Polonia estaban unindose, pasando a formar parte ao Consello. Eu tiven a honra de ser un delegado observador que tiña permiso para falar, pero non para votar. A aceptación requeriría unha maioría de 2/3. Éramos conscientes de que algúns estados estaban totalmente opostos. A elección para os que estaban a favor da carta era presionar, o que tiñen que hacer os que estaban a favor da carta era presionar. Tiñamos dúas opcións, unha que sería presionar para que se aceptase unha moi boa ou unha bastante boa. Entón, optamos pola segunda opción. Ao final, aceptouse o texto, este segundo texto que nos apoiamos,
Y la Carta convertirse en el primer instrumento legal internacional para proteger a las lenguas minoritarias y regionales. The Charter now has been signed by 33 European countries. 33 países europeos asignaron la Carta y 23 ratificaron ya. La Carta, de forma interesante, no habla de minorías o de comunidades lingüísticas, sino que habla son de lenguas. No da derechos a personas o grupos, sino que establece obligas para los estados que ratifican. Los estados tienen que fornecer informes en medidas de implementación cada 3 años y los informes deben publicarse. Las asociaciones y órganos establecidos de forma legal en el estado pueden atraer atención del comité o de expertos en relación con cuestiones que tienen que ver con los compromisos que se establecen en la parte tercera de la Carta. Después, un comité de expertos analiza estos informes. En 1995, el Consejo de Europa adoptó la Convención Marco para la Protección de Minorías Nacionales. En contraste con la Carta, esto es un documento que se ocupa de un abano amplio de derechos. El artículo 10 declara el derecho de los miembros de minorías nacionales, cito, a utilizar de forma libre y sin interferencia a su lengua minoritaria en el ámbito privado y público, de forma oral y de forma escrita. 43 estados asignaron ya esta Convención Marco y 39 ya ratificaron. La Convención Marco hay que considerar que tiene dos debilidades, dos puntos débiles. No defino que una minoría nacional. El mecanismo de seguimiento es bastante débil. Los estados que ratifican deben entregar informes de forma periódica, pero a diferencia de la Carta, no hay una disposición para facilitar quejas que vengan de organismos relevantes, o tampoco hay un comité de expertos que le dé a cabo inspecciones. Otro documento importante del Consejo de Europa es el protocolo número 12 a la Convención Europea de los Derechos Humanos y las Libertades Fundamentales. En el artículo 1.1 de este protocolo dice lo siguiente: o goce de cualquier derecho establecido por la ley debe ser garantido sin discriminación en base a sexo, raza, color, lengua, religión, opinión política o de otro tipo, origen social o nacional, asociación con una minoría nacional, nacimiento o otros estados o otro estado. Entonces analizamos la Convención de los Derechos Humanos. Aquí falase dos derechos establecidos en esta convención, o que algo más amplio, ya que aquí se no se puede discriminar una persona en base a asuntos lingüísticos. 20 estados asignaron este protocolo, 17 ratificaron ya este protocolo. La OSCE, el Alto Comisionado de la OSCE para las Minorías Nacionales, comprende equipos de expertos que trabajan en listas de recomendaciones. Estas recomendaciones basanse en instrumentos legales internacionales ya existentes. Y las dos recomendaciones más relevantes serían la de Haya, que tiene que ver con los derechos de las minorías nacionales, los derechos a educación de las minorías nacionales, y la recomendación de Oslo, que tiene que ver con los derechos lingüísticos de las minorías nacionales, de otros organismos, como el Comité de Regiones de la Unión Europea, y la Asamblea de Regiones Europeas, que publicaron una serie de recomendaciones con referencia a la diversidad lingüística y los derechos lingüísticos. Deberíamos también comentar que una serie de leyes lingüísticas importantes fueron promulgadas en diferentes estados, regiones autónomas, también en autoridades locales a lo largo de los últimos 30 años, incluyendo el caso de España y en concreto el caso de Galicia. Mas pienso que no deberíamos esquecer que Europa no es solo la Unión Europea.
Europa máis que a Unión Europea. Temos que tamén ter en conta a Europa do Leste, en concreto a Federación Rusa. A segunda metade do século XX tamén presenciou cambios na situación lingüística na Europa do Leste. Lenin, ao mesmo tempo que cría que no final a humanidade falaría toda a mesma lingua, tiña unhas visións, unha opinión sobre os dereitos dos minorías lingüísticas que estaban caracterizadas por unha sensibilidad democrática, eran visiones democráticas y que eran bastante avanzadas para su tiempo. De forma nada ambigua, él declaró, estableció la necesidad de evitar la represión contra la diversidad lingüística por parte de los poderes del Estado, tanto en el ámbito de educación como de la comunicación pública. Con Lenin comenzó a hacer un trabajo para fornecer formas escritas, fundamentalmente basadas en el alfabeto latino, para las lenguas no escritas hasta ese momento. A lingua materna introducirse nas escolas e publicáronse as linguas as publicacións en linguas nacionais se incrementaron de forma rápida. O principio Stalin tamén se oponía a idea de darlle un papel especial ao ruso. Creo que deberíamos recordar que Stalin de feito non era ruso senón era de Georgia. Non obstante, o alzamento do nacionalismo estatal marcó un regreso o ruso un incremento do estatus legal do ruso. De feito, as linguas que a tantón tiñan adquirido recentemente un alfabeto latino agora se cambiaron a un alfabeto cirílico. Outros reveses para as linguas nacionais foron a eliminación de moitos das súas bueno, a lingua con Khrushchev houve un cambio bastante importante en favor do ruso. Dicíase que a lingua de comunicación internacional e de cooperación para todos os rusos era o ruso. Non se pode dicir que os grupos pequenos, étnicos pequenos que se foron acusados de colaborar cos invasores alemáns non tiveron ningún tipo de beneficios culturais no que respecta aos dereitos culturais e lingüísticos. O caso dos calmucos, que foron deportados a Siberia no 1943 ata 1957, a súa lingua entrou nun proceso de declinio ao longo dos anos do seu exilio, e incluso cando eles voltaron, a lingua calmuca só se ensinaba despois das horas de escola como unha materia opcional. O mesmo ocorreu en Chechenia, onde non se permitía ensinar a lingua chechena nas escolas chechenias. E isto é algo que ignora as medios de comunicación occidentais cando se fala do conflicto que está tendo lugar ali. Cando chegou o comunismo, cando rematou o comunismo, as cousas comezaron a cambiar. Mas o que parecía unha nova era non foi tan brillante como se esperaba. Na nova constitución da Federación Rusa, o ruso declarouse como a lingua oficial do Estado en todo o seu territorio. Cada república ten o dereito de instaurar a súa propia lingua oficial que se vai utilizar ao lado do ruso no ámbito administrativo. Despois, no mesmo artigo, que o artigo 68, sigue dicindo así que a Federación Rusa garante a todos os seus cidadáns o dereito á preservación da súa lingua nativa e a creación de condicións para o seu estudio e desenvolvemento. Ademais, a Constitución establece que o Estado Federal teña responsabilidade para a súa responsabilidade para a formación de especialistas nestas linguas. Now all of this is very nas partes da federación que non teñen o seu propio goberno. Isto foi elexable, todo isto moi elexable no papel. Mas a devolver a autoridade e a responsabilidade, esta devolución da autoridade e da responsabilidade funcionou na república onde a poboación nativa ou autóctona estaba nunha posición mayoritaria. Even in their own titular republic. Temos diferentes casos como Tatarstán ou Baskortostán. No 1910 os Cáucasos, o 70% da poboación
Today they amount to only 10 or 11%. So un 10 or 11%, o sea que hubo un cambio importante aquí. Esto reflejó en las actitudes oficiales de cara a lenguas, a las lenguas caucásicas. I must say that during a visit to the North Caucasus, durante la visita o Cáucaso, que en el Cáucaso septentrional, o cuando estén allí, vi que algunas de las lenguas locales que no había una, que estaban morrendo, que no había una transmisión intergeneracional. No obstante, hay progresos, tenemos los ejemplos de Kalmukia, donde hay una política de revitalización lingüística que se está llevando a cabo en este momento. Rusia asignó la Carta Europea para las Lenguas Minoritarias y Regionales en el año 2001, pero aún tiene que ratificarlo. Un instrumento de ratificación establece una obligación internacional clara para el gobierno federal para que este garantice por lo menos un apoyo mínimo para todas esas lenguas regionales, las 120 lenguas regionales de la Federación Rusa. La mayor parte de los pueblos que marcharon de la Unión Soviética que fundaron Estados Soberanos Independientes embarcaronse en políticas fuertes de normalización de sus lenguas nacionales, como por ejemplo los casos de las tres repúblicas bálticas. Georgia y Moldovia también están esforzándose para promover a sus lenguas nacionales, probablemente de una forma menos coherente, menos exitosa que en el caso de las repúblicas bálticas. Que sí podemos decir es que se hicieron progresos importantes en Europa a lo largo del último cuarto de século para proteger los derechos lingüísticos y para promover la diversidad lingüística. Estaba escuchando al anterior orador y son más consciente que nunca de que ainda hay muchos problemas que nos que se centrar en Galicia, mas penso que temos que dar moito cuidado. Podemos falar dun que temos que seguir traballando para avanzar. Podemos decir que a capacidade de falar unha segunda ou terceira lingua incrementouse nos europeos. O Eurobarómetro estableceu un estudio en 2006, foi 2006, que amosa un nivel bastante alto de capacidades bilingües. Temos aquí na imaxe o cadro. Por lo menos un 56% de los ciudadanos de la Unión Europea dijeron que podían hablar por lo menos una lengua, además de su lengua materna. 28% dijeron que hablaban dos, aparte de su lengua materna. Un 11% dijo que hablaba tres lenguas. Tenemos, no obstante, un problema. Dos 44% o 48% de los ciudadanos europeos que aún no hablan ninguna lengua diferente de su lengua materna. O espallamento das linguas non é igualitario. O inglés e o francés son conhecidos por máis xente que as aprenderon como lingua segunda que por xente que a aprendeu como primeira lingua. É interesante ver aquí que, do punto de vista da lingua materna, o alemán é a lingua máis forte na Unión Europea. O inglés e o italiano están despois e depois temos o francés. Podemos ver después también español y polaco con 9%. Después tenemos otras lenguas, tenemos inglés como lengua materna, o inglés o francés, 13% inglés. Después tenemos o español como un 6%. Entonces podemos ver que hay una distribución bastante desigual. Por supuesto, tenemos que lembrar que estas cifras son para los Estados miembros de la Unión Europea. Sobre todo tenemos que lembrar también que vivimos en un mundo muy cambiante. Los patrones de interacción social cambian. Nas cidades, as persoas interaccionan máis en redes que en termos puramente xeográficos. Ás veces, unha persoa que vive nun edificio, pois non coñece os seus veciños, máis sí que interacciona en redes baseadas en intereses comuns, lecer, traballo, etc. Así que habería que revisar
El concepto de Fishman, da familia, e do barrio. Cada vez hai máis familias monoparentais, o que significa probablemente que a escola e a televisión van ter un valor maior a hora de transmitir a lingua. A legislación lingüística é importante, pero non podemos esquecer que a legislación por sí mesma non pode revitalizar unha lingua. O que pode facer é crear as condiciones para que esta revitalización ocorra. O que é importante e vital é a planificación lingüística, especialmente dende abaixo, dende as bases. Probablemente o factor máis importante de todos é a globalización da sociedade e o incremento espectacular que está sufrindo a población mundial. E, bueno, vamos a ir terminando xa. Querría terminar facendo unhas propostas, ninguna delas moi original, pero creo que todas factibles. Creo, en primer lugar, que deberíamos facer un uso óptimo das instrumentos legais existentes. Diría, sobre todo, que os países que ratificaron a Carta Europea para as Linguas Minoritarias e Regionais poden mellorar os seus instrumentos de ratificación. A segunda proposta sería que a Academia Internacional de Lexicación Lingüística decidiu en Galway en 2006, adoptou unha resolución en 2006 en Galway, na que se pide a UNESCO que prepare unha convención internacional sobre a diversidade lingüística. Desafortunadamente, esta proposta non foi adiante, ou non se aplicou, pero creo que debería ser reactivada. Hai un número pequeno, non podería haber un número pequeno de estados con que levasen sobre a mesa, que puxen sobre a mesa esta resolución, sobre a mesa da UNESCO. E agora quería tamén recordar unha proposta que fixen no Consello de Europa en 2001, que era o establecemento dun centro europeo de diversidade lingüística. Creo que temos unha información moi ampla, unha experiencia moi ampla entre todos nós, pero precisamos coordinarnos. Este tipo de centro sería semiautónomo, estaría baixo o dominio do Consello, ou pode estar baixo o Consello de Europa, como o Centro Europeo para as Linguas Modernas de Graz, e sería como un centro de intercambio de información, planificación lingüística, en recolección de datos e tamén para compartir os diferentes coñecementos. E estou me preguntando se algunha rexión, e pode ser que quizáis podría ofender algunhas regións, pero eu aconsello que é importante camiñar neste sentido e participar nestas propostas. E chamo a Galicia que faga isto. A seguinte proposta sería o hermanamento entre comunidades lingüísticas leste e oeste. Somos todos, creo que estamos todos familiarizados co hermanamento de cidades na Europa Occidental, pero eu xuxiro que haxe un hermanamento entre comunidades de minorías lingüísticas na parte occidental de Europa coa parte oriental de Europa, os galegos, os basques, os catalans, os tátars, e creo que podemos tamén pedir que a Rede para a Diversidade Lingüística considere esta proposta. Finalmente, creo que é tempo de desenvolver un documento legal que teña que ver cos dereitos lingüísticos das comunidades migrantes. Non estou dicindo que se poñan ao mesmo nivel que as linguas autónomas, estas linguas dos migrantes, pero sí creo que os nenos dos migrantes, os fillos dos migrantes, deberían ter unha oportunidade para aprender as súas linguas ancestrais e para coñecer as súas culturas ancestrais. Entendo que isto é unha cuestión bastante complexa, pero é algo no que nos no queremos traballar. Entón, xa para terminar, os que defendemos a diversidade lingüística parecemos a miúdo ser un grupo de persoas moi pesimistas, pero penso que precisamos non ser tan pesimistas, porque aínda que hai moito por facer aínda, xa fixemos moito, xa acabamos moitos obxectivos. Fixemos avances concretos e reais ao longo das últimas tres décadas. E non temos que vacilar a hora de recoñecer e celebrar
estos avances, especialmente a diversidad lingüística, es ahora políticamente correcta, incluso está de moda, digamos. Este é o Ano Europeo do Diálogo Intercultural e as Nacións Unidas tamén proclamaron 2008 o Ano Internacional das Linguas, nun esforzo para promover a unidade e a diversidade e a comprensión global. Amigos meus, quero dicir que non é momento para o pesimismo, senón que é o momento para o pensamento imaginativo e usado e, sobre todo, para a acción. Moitas grazas pola súa atención. Yes, thank you very much for that. Pasamos entón seguidamente ao turno de retrucantes, se facedes o favor. No. Bueno, farei unha breve presentación dos dous retrucantes. En primeiro, se antes destaquei o feito de que houbera participantes de universidades estranxeiras preocupadas pola cuestión lingüística e pola presión galega en xeral, teño que dicir que os dous retrucantes que nos acompañan agora pois poden ser un exemplo da multidisciplinaridade, non? Que temos nas ciencias sociais en xeral, na sociolingüística, na lingüística, política lingüística en particular. François Grain é doutor en económicas pola Universidade de Xenebra, foi profesor nas universidades de Montreal e de Washington, un experto en economía da lingua, entre outras cousas, e ten asesorado a institucións tan importantes como a Comisión Europea, o Consello de Europa ou mesmo o Banco Mundial. Se me permiten, pasarei xa a presentación de Xavier Alcalá, que tamén ten un perfil distinto, quizás, para o que estamos acostumbrados, enxeñeiro de telecomunicacións e doutor en informática, neste momento director da Oficina de Programas Internacionais de I+D en Bruxelas. A súa experiencia como divulgador científico, en particular sobre cuestións da lingua, está plasmada nos seus artigos de opinión, e eu creo que particularmente as súas contribucións ao debate lingüístico e a pluralidade de plurilingüismo podese ver sobre todo na súa vertente artística, a súa obra de creación literaria. Se queres ti falar primeiro, dado que sei que estás un pouco apurado de horarios, pois empezamos. Moi ben, en primeiro lugar, moi agradecido polo convite. Link con moito interese a publicación que me chegou do interveniente primeiro. Teño que facer algún comentario. De entrada quero dicir que Carlos Casares decía sempre sobre min que cada quen ten a súa maneira de expresarse, que eu tiña unha maneira fabulatoria de facelo. Evidentemente, cando estou dando clase de redes para os multimedia ou de fundamentos tecnolóxicos dos multimedia ou cousas así, que o que fago na universidade, pois non fabulo tanto. Tamén me decía que eu era moi impertinente e que por iso nunca había que facerme demasiado caso. Tiña razón. Pido xa de entrada desculpas polas impertinencias que vou dicir. Vou falar probablemente desde un punto de vista de escritor, non de filólogo, nin de sociólogo, nin de profesor universitario dedicado a ensinar cuestións que teñen que ver cos media, non? Eu estou na postura de esa de Queirós desde o principio. Recomendo a todo mundo que lea a correspondencia de Frederique Mendes. Penso que patria e lingua é o mesmo, é dicir, só hai lingua e patria, patria e lingua, a xente pensa e sinte en función dunha lingua e o resto é todo mentira, son compoñendas, non? É a postura, evidentemente, dun castelán como a min, non? Que eso son, castelán criado en Galicia, non?
Moitas veces de Bruxelas a Ámsterdam, como non hai moita distancia, véxome con Fernando Venancio, e comentamos os dous que dous fillos do Guadiana, como el e eu, eu manchego e el alentejano, por que nos temos que preocupar polo galego, que, fin de contas, é unha lingua moribunda e non ten nada que facer no mundo, non? Desde a visión da Babel europea, na que vivo a metade do tempo, coido que só van resistir as linguas que teñen un Estado a soportala, por moi pequeniño que sexa. Sen Estado non hai futuro. Eu vexo os eslovenos moi seguros da súa lingua, e vexo, por exemplo, tamén o caso do flamenco e do francés. Chegan ali a falar de communauté française, no communauté francophone, cal quere dicir que xa hai unha ruptura de base nese suposto país hipotético que se chama Bélxica. A fin de contas, eu considero que sen Estado, que patria e idioma, idioma e patria, Estado e idioma, idioma e Estado, senón, o resto son panos quentes que estamos a aplicar en feridas abertas. Canto ao estatus peculiar do galego, non penso que o relator non entrou na clasificación na que meter o galego. Fixo unha clasificación moi interesante, co que estou de acordo, pero non lle vale o galego. O galego é a orixe da terceira lingua europea en proxección e a que máis medra, evidentemente, en América e en África. É a lingua franca, por exemplo, por poñer un pequeno exemplo, dun país que ten dace seis linguas, que é Mozambique. Un anda por Mozambique e ve ali o que fala a xente, fala portugués porque necesita. Ben, o galego é a orixe dunha grande lingua de proxección europea, lingua, o galego, que foi imposta a punta de espada a partir de Coimbra sobre o mozárabe, o berber e o árabe, que despois foi domada e castrada por todos os medios. E vou vos ler un artiguiño rapidísimo que teño para publicar estes días. Deus só fala castelán. A palabra de Deus é tan bella como a máis antiga das tres relixións monoteístas dos españois desde que España era Hispania. Deus falou aos españois en linguas distintas como o hebreo, o latín, o visigodo, o mozárabe, o bérbero, o árabe, o galego, o castelán, o catalán, o éuscaro. Deus falou moito galego ata a doma e castración do reino. Daquela comezou a falar en Galicia só castelán. Os cregos pregaban en castelán, ensinaban a rezar en castelán, pero confesaban na lingua da alma, en galego, e tamén en galego pedían cartos para o mantemento da Igrexa de Roma. A perversidade lingüística, non sei se isto sabe moita xente, chegou aos seminarios en forma de anel. Contanos ex-seminaristas que ata hai décadas entre eles corría un anel de material ruín, ía pasando do último que dixera algo en galego o próximo cachado no descoido de falar a súa lingua natural. Dese xeito se predispuña os futuros sacerdotes a só se expresaren na lingua superior a que Deus merecía escoitar entre incensos. Quizáis isto explique o que escribiu recentemente un crego de aldea con apelido castelán ou castelanizado. Os filólogos que calan demais sobre os apelidos dirán: moi común no país. O padre Iglesias deixou no claro. O galego é algo co que compre acabar. Debe ser o peso do anel de castigo na súa consciencia o que lle fixo expresarse así. E sería logo interesante coñecer a opinión de Galicia Bilingüe e os seus compañeiros de teima ao respecto do monolingüismo divino. Se cadra, eles tamén sufriron castigos de anel ou semellantes. Ben, isto é a realidade innegable deste estatus de fora do común en que se encontra o galego. Tamén é un idioma deostado polo pobo que o inventou e que o marca a ferro, ridiculizado polos falantes da lingua opresora, desprezado polos falantes da lingua filla, o dialecto extremeño ese que chaman portugués, próximo á lingua opresora, que é, din os filólogos, ou algún escoitei dicir, que galego oriental basquizado. Polo tanto, é un caso moi peculiar. Presente e futuro do galego. No presente é unha fala fracturada en mil códigos erróneos e personalizados. Os da miña disciplina sabemos moito de códigos. Só funciona cando hai código e o código se aprende e se tenta levar adiante. Aquí cada quen ten o seu código, cada quen fala galego mal do seu xeito. E vaise desde o castrapo, que tocaba só o vocabulario, agora no toque das estruturas. A pronominalización, a conxugación dos pretéritos con haber,
Poño pequenos exemplos. Despois, hai mesmo aceptación de vicios de fala opresora. As terminacións dos participios en ado pasan a au, au, con o pechado. E despois, mesmo o lleísmo, invítalle a que invítao mesmo os castelans falantes naturais de onde non hai leísmo, encontramos que eso é unha cousa ridícula. E xa a último é a captación de formas sudamericanas do castelán. Estáse impoñendo o que alá na Argentina é listo, o equivalente ao pronto portugués. Pois agora a xente empeza a decir aquí listo, porque hai moito argentino. Por certo, os inmigrantes son absolutamente refractarios ao galego, e podía poñer moitos exemplos. Só se dá o caso notorio de Burela, da integración lingüística de Burela, que se debe a que os caboverdianos viñan falando portugués. Por certo, crioulo, e teríamos moito que falar do crioulo. No futuro, o futuro do galego é a desaparición, como fala, por conversión nun patuá revulsivo e inútil. Algo rechamante sobre a falsidade dos persoeiros, mesmo os da propia cultura, é a mostra de fala diluída, non? Agora todo é vamos a facer, non? Non, en vez de imos facer todo, é meter a preposición a polo medio despois do verbo ir. E o descaro dos apelidos, que non menciono para non agredir en directo. Curioso que a xente que máis defende a lingua galega manteña os apelidos deturpados e aquí non pasou nada. E, por certo, que ninguna institución galega que teña que ver a fondo coas cuestións correspondentes se mete co tema dos apelidos. Non o entendo. Teño aquí un caso sangrante que é unha mortuoria da Voz de Galicia. O domingo, un señor que se chama Domingo Dorado García e pon por baixo Casa Dourado. Que ninguén se manifeste, ninguna entidade cultural preocupada pola cultura galega se manifeste ante casos como este que teño recollidos, un señor que se chama Montero, da Casa de Monteiro. Este, recentemente, outro que collín, un señor Otero, que era da Casa dos Deuteiro. E todo o mundo cala. Ben, estou acabando. Solucións, si é que queremos algún arranxo. Prioridade. Que a fala dos media dos persoeiros públicos sexa a que debe. Que o ensino se faga ensino sistemático comparado do galego, do portugués e do castelán, vendendo que o galego é unha lingua de proxección universal, non unha lingua minoritaria regional europea. Mentalizar os rapaces desde a primeira infancia. E normalizar os apelidos, como se fixo cos topónimos, e finalmente, con isto vos deixo tranquilos, despois de tanta impertinencia, a mudanza definitiva da grafía, do demótico ao histórico. Parece mentira que sexan tan parvos os pais galegos que se empeñen en que os rapaces emprendan a falar unha lingua tan complicada de pronunciar como é o inglés e sen regras de escritura. Por certo, non se me acuse de nada, que é a lingua que falo todos os días, mesmo na casa, porque na que me berra a miña muller. Moitas gracias pola vosa atención. Gracias. En primer lugar, quero agradecer aos organizadores desta conferencia para a súa invitación a venir aquí en Compostela, para mí, para a segunda vez. La primeira vez era para unha conferencia organizada por Fernando Ramayo e tamén había Ancho Lorenzo era aquí e tamén Enrique Monteagudo. E estou moi contento de estar aquí en Compostela para unha outra vez. En segundo lugar, quero disculparme de non hacer mi ponencia en castellano, sino en inglés. Es que los organizadores me dejaron la elección entre el inglés y el castellano, pero si había tenido tiempo para prepararla en castellano, lo hubiera hecho, pero desafortunadamente no tuve tiempo. La tengo preparada en inglés, pero tenemos interpretación y voy a utilizar un PowerPoint que no es exactamente lo mismo que usted tiene, señor interpretador, pero es los contenidos están los mismos, ¿no? Well, my job here is, I see my job here as meu trabalho aquí non é embarcarme en novos temas, hai moitas cousas novas que poderemos dicir, pero eu contemplo o meu traballo, en primeiro lugar, como algo que
falar sobre, claro, que ha dicho Donald. Hay moito na ponencia no relatorio de Donald, como xa escoitan todos vostedes. Teño o honor de coñecer a Donald durante moitos anos. Traballamos xuntos xa nunha serie de proxectos, incluindo un relatorio para a Unión Europea sobre o grao de apoio e a eficacia do apoio ás linguas minoritarias en Europa. Por tanto, sabemos todos que Donald é unha persoa que ten unha grande experiencia sobre a protección e a promoción de linguas minoritarias orixinais. E a profundidade e o alcance desta experiencia é moi visible no relatorio que acabamos de escoitar. Mas non temos o tempo para cubrir todos estes aspectos, e que vou me centrar nun subconxunto do que ele presentou, centrándome en particular, como di o título, en debatir, en falar dos seus argumentos principais para as minorías lingüísticas, as linguas minoritarias, perdón, en Europa, e outras cousas no seu relatório dos que pudimos falar. Donald falou dunha serie de tipologías de organización, incluindo tipologías lingüísticas que penso que son útiles. Tamén falou da historia da protección e protección de linguas minoritarias regionais, propostas para o futuro. O que quero facer é, bueno, gostaria de meter a tema para tratar todo isto. Hai outros temas tamén que me gostaria tratar durante a sesión de pregunta, a sesión de pregunta sobre os datos do Eurobarómetro. Eu nunca utilizo de feito nunca utilizo estes datos do Eurobarómetro porque creo que non son moi fiables. Creo que a Comisión os utiliza de unha forma moi perigosa, de unha forma moi arriscada. Isto sería outra cuestión para debatir, mas non temos tempo para debatir. Entón vou me centrar de forma moi específica nos argumentos que o Donald presentou. En concreto, quero que nos preguntemos se poderíamos reestructurar a presentación destes argumentos, se podemos ampliar estes argumentos para utilizar estes argumentos de forma máis eficaz. Así que Donald presentou 5 argumentos principais. E cando, bueno, na forma en que estaban presentadas na diapositiva que vimos anteriormente, vimos que isto se presentaba de forma paralela. Había un paralelismo entre eles. Tiñamos o argumento socioeconómico, o dos dereitos humanos, o biocultural, o da diversidade de boa, e o do respeito trae a paz. Temos estes argumentos. Pero sabemos que Donald sabe tamén que estes argumentos están interrelacionados de forma complexa. De todas formas, creo que é importante analizar estas interrelacións e proponer unha forma estructurada para ver como están relacionadas, interrelacionadas, porque isto é o que nos pode permitir utilizarlas de forma máis eficaz. Todos estes argumentos son lógicos e racionais e razonables. Alguns son utilizados por responsables políticos de vez en cando, pero non todos eles teñen a mesma relevancia ou a mesma utilidade en todos os diferentes contextos que se poden atopar. Así que vamos ver como podemos reestructurálos. Non sei se isto pode verse desde o fondo da sala, mas esta é a forma na que eu pretendo ou propoño reorganizar os elementos contidos na exposición de argumentos de Donald. O que temos en cor laranxa serían os argumentos de Donald, 1, 2, 3, 4, 5, DOR, de Donald, as iniciais de Donald. E como podemos ver, eu propoño colocalos nos niveis epistemológicos diferentes. Isto ten consecuencias para a forma na que utilizamos os argumentos de forma política, no debate político, algunhas veces tamén na retórica de loitar
por la diversidad lingüística. Una diferencia grande que tenemos entre un argumento y otro, por ejemplo, entre el primero y el siguiente, es que el primer argumento, el argumento de los derechos humanos, es esencialmente un argumento ético. No podemos establecer este argumento sin introducir más consideraciones éticas, morales. Esta sería o punto fuerte o punto débil de este argumento. Todos los demás se pueden establecer sin hacer referencia a éticas o a moral. Entonces, ¿por qué es importante? Pues porque las cuestiones éticas, los argumentos, funcionan si las personas que nos están escuchando comparten también estas visiones morales, estos valores. Se non, non funcionan tan ben. Entón, cando utilizaríamos o argumento dos dereitos humanos? Pois, en algúns casos, por exemplo, o argumento dos dereitos humanos, penso que é moi importante se estamos pensando sobre a situación do povo mapuche en Chile. Neste caso, utilizaría con certeza o argumento dos dereitos humanos. Noutros casos, non estou tan seguro, porque, en algúns casos, podemos ter minorías que están que están baixo unha dictadura, a que lle dá igual a súa situación. Podemos, creo que antes, durante a dictadura española, non sei se este argumento dos dereitos humanos sería moi útil. Así mesmo, en outros países que consideran que xa atingiron os estándares razoables de dereitos humanos, pois teríamos que ver como se aplican isto. Isto é unha cuestión dos dereitos humanos. Podemos dicir, temos xa os dereitos humanos, entón aquí está todo ben. Entón é importante reestablecer, redefinir este argumento dos dereitos humanos dentro do punto de vista dos seus valores morais, dos valores que implica, e despois, a partir de aí, teremos que decidir cando podemos utilizar este argumento e cando non podemos utilizar este argumento. Despois, o resto dos argumentos poden establecerse sen mencionar cuestións de valores, cuestións éticas. Alguns deles, establezo aquí unha diferenciación, temos aquí no segundo nivel a dereita, están baseados no benestar, pero de forma ou implícita ou explícita. Podemos traducir o welfare como, bueno, benestar, como calidade de vida. Calidade de vida, exactamente, o que quero dicir cando falo de welfare. Non falo de programas de benestar, de calidade de vida, nos termos de seguridade social ou cosas similares, é que estou falando de benestar, de welfare, como calidade de vida, que é disto claro. E de novo, atopamos aquí, atopámonos con que podemos establecer unha división aquí, diferentes divisións. Centremos agora no argumento de Donald número 2, o DOR 2, chamámoslo así. Sería esta a parte tamén do argumento socioeconómico. Bueno, isto ten que ver con... Este era o socioeconómico, o argumento socioeconómico de Donald. Este argumento, como presentou Donald, fundamentalmente está relacionado coa disposición, co fornecemento, perdón, de servicios e bens privados económicos. A idea é incluir estas consideracións económicas, pero isto pode significar moitas cousas diferentes. Que significa isto? En algúns casos, isto significa que se podemos traballar con moitas linguas, se podemos traballar coa nosa propia lingua minoritaria, entón podemos ser máis creativos, podemos ser máis productivos, podemos xerar máis valor económico. O problema con este argumento, esta liña de argumentación, é que é un pouco lioso. Non hai moitos datos concretos para presentar como prova disto, para demostrarlo. As veces é crível, as veces non o é tanto. Non se queremos utilizar o argumento socioeconómico, as veces podemos utilizar, quizáis, exemplos de grande creatividade, grande productividade a través dunha lingua minoritaria. Mas non sempre temos estas provas, estas datos que nos sustentan os nosos argumentos. O segundo argumento, que isto é algo que se fala moi habitualmente, é que podemos ter un desenvolvemento económico regional máis equilibrado se utilizamos unha lingua local, unha lingua autóctona. Isto é probablemente falso.
En cualquier caso, cierto relativamente, desde ciertos puntos de vista que pueden tener más o menos importancia. De nuevo, esto es una cuestión contextual que tenemos que sustentar con datos específicos. Por ejemplo, podemos, a través del desenvolvimiento y la promoción de una lengua local, podemos promover la producción y las ventas. Así que también los beneficios de servicios y bienes que estén asociados con la lengua. Normalmente, bienes culturales. Vale, esto es posible, es factible. Entonces, esto es un argumento válido, que aparte debemos utilizar con precaución. Un tercer argumento sería, es algo que es muy popular en Escocia, también en Irlanda a veces, pero yo atopé en Irlanda, digo, perdón, en Escocia, o caso es que hay un argumento inútil a veces que dicen que si investimos unos fondos para promover o gaélico escocés, esto va a generar una actividad económica, esto va a generar más actividad económica. Y la idea, por tanto, es que tenemos un efecto múltiple, un efecto de muchas cabezas. Gastamos un euro o un millón de euros, más estamos generando o doble o triple o cuatro visto en efectos económicos, porque esto espállase a través de todo o ámbito de la actividad económica. Y esto está bien, siempre funciona. El problema es que podríamos decir, ¿qué pasa si vamos a invertir un euro, un millón de euros o 100 millones de euros? Quizás obtendríamos este efecto multiplicativo en una mejor forma si investimos los mismos fondos en estradas, plantas de energía nuclear, o cosas similares. Por tanto, es un argumento útil, pero puede ser también una arma de doble filo. A veces funciona, pero tenemos que tener un enfoque precautorio en este respecto. Estos son argumentos que se utilizan. Hay algo que se faló, hay un año en una conferencia en Belfast, en Irlanda del Norte, y hay un libro que se va a publicar pronto, entonces trata esta cuestión más en detalle, así que puedes recorrer a este libro, así que les interesa. Donald propuso también un argumento biocultural que sería DOR3, y como dijo Donald en su oratorio hay unos minutos, pienso que el argumento biocultural es un subconjunto argumento de la diversidad de Evo o DOR4, que se ve en la parte derecha, inferior derecha, de la imagen. Estoy de acuerdo con esto. De hecho, pienso que el argumento más firme, más poderoso, más a razón por la que tiene esta fuerza es que, de hecho, como se puede ver en el medio del diagrama que os presento, está vinculado a aspectos de bienes públicos. Hay una serie de consideraciones analíticas, técnicas, que subyacen a este tema, que no tenemos tiempo de mencionar, pero lo principal aquí sería que la diversidad lingüística es, por tanto, la protección y la promoción de lenguas minoritarias parece mucho al entorno, a la calidad, al cuidado del entorno. Es como lo que tenemos que hacer en la actualidad, esa decisión a la que nos estamos enfrentando en la actualidad. Si estamos preparados, si queremos una cierta calidad de vida, esta calidad de vida significa, normalmente, calidad del entorno en el que vivimos. También significa preservar la diversidad. No quiero meterme en detalle en esto. Hay muchos artículos y libros escritos, mucha bibliografía sobre este tema. Podemos hablar más adelante sobre estas cosas. En otro momento, más la idea que quiero presentar y que quiero destacar, que desde mi punto de vista, para las lenguas pequeñas, este sería el argumento más poderoso. Falemos de lenguas pequeñas, como pensamos en estas lenguas, como pensamos en la calidad del ambiente en el que vivimos, como algo que nos fai a vida mejor. Vamos a hablar brevemente sobre el argumento del respeto por la paz. Este argumento funciona muy bien, pienso. Pero también podemos dividirlo de diferentes formas.
didn't think about splitting it when I drew this picture. Non pensei en dividilo cando fixe en este diagrama, pero agora penso que si se pode facer. Teríamos DO5 na dereita, respecto e paz. Isto pode significar dúas cousas. It looks like a human rights argument, but it's not. Isto ten aspecto dun argumento dos dereitos humanos, mas non o é. É máis forte, máis poderoso se non o utilizamos neste sentido como argumento dos dereitos humanos. Por outra parte, podemos dizer tamén que a paz é boa para todo o mundo, por suposto. Por tanto, estamos volvendo ao ben público. E este argumento, este tipo de argumento, o argumento do ben público. But then there is also another aspect, outro aspecto, which I believe was addressed, tratou, creo que foi Carles Julián que o mencionou, Emily Walsh, un dos dous, literature that I've seen in the information package I received this morning when I arrived. Bueno, segundo a información que teño, fueron eles que dixeron que hai algo que mencionaron o argumento da neutralidade do Estado. Penso que é unha cuestión importante, a neutralidade do Estado. Cada lingua é unha prioridade igualmente legítima. Se o Estado decide utilizar unha lingua, pero non outra lingua, what it is implicitly doing o que está facendo de forma implícita é charging the same people twice. Castigar as mesmas persoas de dúas formas. Non castigar, cobrarlle a mesma xente dúas veces. A xente que paga os impostos, porque a xente que está nunha minoría paga os impostos, mas, ademais disto, ten que facer un esforzo adicional para acceder aos servizos que se lle fornecen na lingua mayoritaria. Por tanto, o que temos aquí é simplemente o que chamamos unha transferencia no mundo da economía, unha transferencia injustificada desde a lingua dominada, desde a lingua minorizada, cara a sociedade en xeral, pero especialmente a falantes da lingua maioritaria. Isto é algo que constitúe unha transferencia injustificada e que non respeta principios fundamentais de igualdade. Habería que pensar nisto non en termos de dereitos, sino en termos de simplemente contabilidade. Should be charged at the same price. Simplemente contabilidade. To all citizens, not having some citizens. Habería que cobrarlle o mesmo, digamos, a todos os cidadáns. Non podemos, digamos, cobrarlle dúas veces, como dicía, a estes falantes da lingua minorizada. Nas conclusións mencionei isto de novo, non vamos ver todas as diapositivas, que xa vos comentei os contidos destas diapositivas, portanto vamos a camiñar e velas rapidamente, porque non temos moito tempo. Aquí estarían todos os detalles sobre o que acabo de exponer, sobre os meus argumentos, pero creo que é máis útil de feito explicar isto con a xuda do diagrama, como xa fixen, do gráfico que vos mostrei. The whole notion, I want to come back. Mas quero volver ao asunto, ao argumento do respeto que trae a paz en relación con outras cuestións máis amplas de xestión lingüística, políticas lingüísticas, xestión da diversidade, etc. We have to remember temos que lembrar que a noción das transferencias injustificadas que se menciona na parte inferior desta diapositiva ocorre non só en situacións de linguas minorizadas, como ocorre en Galicia ou como ocorre en Escocia, sino que tamén ocorre en todo o mundo no seu conxunto. Isto sería a razón pola que temos que ter moito cuidado a hora de falar de cousas como a lingua franca, por exemplo. Esta sería unha das razóns pola que pido desculpas por non ter máis tempo nos días pasados para preparar o conxunto de información que trae aquí en galego ou en español, en castelán. De feito, non falo galego, ainda que hai moitas persoas de Galiza que viven en Xenebra, na miña cidade, pero non tiven tempo e de feito non falo galego, entón pido vos disculpas porque non tiven tempo de facer isto, polo menos en castelán.
porque os resultó bueno, hay que estar utilizando inglés. Encántame a lingua inglesa, utilizo moito casi todos os días, mas penso que a lingua inglesa, da mesma forma que dixeron diferentes colegas como Robert Phillips, etc., eles reconhecen, como eu reconheço, que unha lingua franca pode convertirse nunha lingua hegemónica, e unha lingua hegemónica é perigosa. It is dangerous no matter which language it is. É perigosa independentemente da lingua de que se trate. En este momento, o inglés é perigoso, como no pasado quizáis era o francés que era perigoso. No futuro quizáis, bueno, agora neste momento tamén, o español pode ser perigoso para o mapuche. Quizáis no futuro o chinés mandarín podría ser perigoso para o inglés e para o francés, non sabemos. Isto é para un futuro lonxano. Mas o que quero subliñar aquí é a idea de que cando falamos de a xestión da diversidade, debemos pensar en diversidade en termos xerais, en termos moi xerais. Sería un erro pensar que o inglés vai proteger o galego ante o español, ante o castelán. Pois non, o galego, o inglés é perigoso non por ser como temos o caso do francés tamén que é perigoso para o bretón, o alemán é para o romance, o italiano é para o latín, mas o inglés en actualidade é perigoso para casi todas as demais linguas. Repito, non porque sexa inglés, non por efecto de ser inglés, senón por efecto de ser hegemónica. Repito, non estou falando contra ninguna lingua, senón que estou falando en favor do multilingualismo, do plurilingüismo, pero dun plurilingüismo que non inclúa os efectos perversos de a promoción dunha lingua franca, dunha soa lingua franca que se pode convertir nunha lingua hegemónica. O multilingüismo require solucións complexas, non temos o tempo para moito. Entón quero darvos as gracias pola vosa atención e para terminar lembremos sempre as implicacións dos nosos argumentos para as linguas minoritarias. Moitas grazas. Moitas grazas. Comentarios. It's okay. Otherwise, we'll give opportunity for the audience to. Vamos a abrir unha canda de preguntas. Okay. Ben, disculpar a marcha de Xavier Alcalá, pero tiña obrigas relacionadas co seu cargo. En calquera caso, pasamos entón a dar ya a palabra ao público. Alguma intervención? Ben. Se estamos abrirei un calquero debate, en calquera caso, non temos moitos minutos, pero gustaríame que houbera unha reflexión en torno a un concepto, se vos parece ben. Falache desde a cuestión do valor económico da lingua, un pouco como contraposición á cuestión de gasto, non? Moitas veces popularmente vese a protección de culturas e linguas minoritarias como un gasto fronte a valor e uxeración de riqueza. Chamou a atención o comentario de que isto é así ou pode ser así, ademais de que resulta un argumento perigoso, por ser de doble filo, porque efectivamente a posibilidade de repercusión económica noutros ámbitos de inversión é moito maior. Pasouse por esta cuestión, pois, como todo, dunha forma moi breve, gustaríame, se fose posible, que houvese algún comentario a este efecto. What I would say is this. I think we do need to reflect. Eu penso que necesitamos reflexionar sobre isto. Necesitamos, de feito, estarmos seguros de que os recursos que gastamos, os cartos que gastamos para a normalización e protección das nosas linguas se están ben utilizadas. Diría tamén que moi pouca xente fixo tanto como François para analizar estes temas, para diseñar utensilios, instrumentos que nos permitan
medir a eficacia dos investimentos que se fan nas nosas linguas, na promoción das nosas linguas e na protección das nosas linguas. Dito isto, quería lembrar unha das grandes frases de Oscar Wilde, cando dixo que un cínico é alguén que coñece o prezo de todo e o valor de nada. E creo que temos que ser moi cuidadosos. O argumento biocultural é dicir que algunhas cousas na vida son valiosas, aínda que non lles poidamos dar un prezo. Si, por exemplo, nos pusésemos a demolir a Catedral de Santiago e a construir un centro comercial, isto xeraría probablemente pois moita actividade económica, pero non creo que ninguén apoyase esta iniciativa como algo razonable ou sensato. Por tanto, creo que temos que ter todo isto en conta, pero con estes fondos disponibles para a promoción destas linguas temos que estar seguros en temos que estar seguros de estarlos utilizando de forma eficaz. Moitas grazas. Esta cuestión lévanos de novo desde moitos puntos de vista a cuestións que xa falamos nesta sala hai tres anos e medio, cando Fernando organizou unha conferencia na que se falou de políticas de linguas minoritarias. Había catro ideas fundamentais. A primeira, en resposta ao que se acaba de dicir, é que cando se a xente fala dos costes da diversidade lingüística, podemos dicirlles que os costes non son moi altos dende o punto de vista objetivo, incluindo cando as medimos, incluindo o proxecto que fixen con Donald en 2002, o proxecto SMILE, apoio para as linguas minoritarias en Europa. Temos datos e información ao respecto, poden se topar cifras para 17 programas diferentes, están na internet, e todos estes estudios dicen que os costes non son altos. Entón, iba a dizer algo maleducado, iba a dizer algo desafortunado, pero, bueno, isto é así. Outra cuestión, este sería un punto que Donald comentou, está me facer isto en referencia á teoría económica. Na teoría económica, o que é valioso non é só o que está conectado de forma directa coas os gaños económicos. A teoría económica é moi profunda, inclúe, ten en conta o valor do que chamamos os activos non materiais ou os beneficios non derivados do mercado. Por exemplo, ter unha catedral como esta, ter lagos limpos onde nadar, ter un aire non contaminado para respirar. Isto é importante. Isto, aí están os paralelismos co a calidade do entorno que eu comentaba antes. Isto é o que ten sentido. Hai que lembrar o valor, incluso no desde o punto de vista económico, é algo amplo. A terceira idea sería que se reunimos, se aunamos o valor das cousas, e o coste das cousas, o custo das cousas, comezamos a pensar de forma relativa para establecer un equilibrio entre as dúas. O que importa aquí é o que se coñece na teoría económica como a vontade de pagar, vontade para pagar, a boa disposición para pagar. Hai moita investigación que se ten que facer neste sentido todavía sobre esta boa disposición para pagar no que toca a diversidade lingüística. As circunstancias, así, a prova, as circunstancias indirectas coas que contamos neste momento suxiren que a boa disposición das persoas para pagar para mellorar a diversidade lingüística, para a protección da diversidade lingüística é maior que o custo da protección da diversidade lingüística. E o cuarto punto, a cuarta cuestión que quería comentar é que ás veces sí falamos destes beneficios e custos, mas isto é retórica. Moitas grazas. Just a short comment on that. Un comentario sobre isto, precisamente, pois, a verdade é que penso que
a vontade de ser diferente é quizáis tamén a vontade de amosar que a diferencia é un símbolo, un signo de benestar económico. Non quere amosar que son diferente pero son pobre. É moi importante observar, por exemplo, bueno, non podemos limitar isto a diversidade lingüística, mas non é unha coincidencia quizáis que a milagre económica española das últimas décadas en algunas regiones como Galicia o as Illas Baleares tivo que ver coa promoción da diversidade. Entón, a promoción da diversidade temos o exemplo en Europa do caso dos 4 motores de Europa e son da Suabia no sur de Alemania, unha región bastante rica. Estúpido estar. A ver, somos diferentes, trabajamos duro, arduamente. Arguments for Catalan identity. Hay argumentos básicos para la identidad catalán y es importante tener esto en cuenta en relación con la diversidad lingüística de que hablamos. Quería saber como cuantificamos realmente entón o valor do custo en políticas lingüísticas. Por exemplo, 20 millóns de euros que pode ter de orzamento a Xunta de Galicia, isto é moito, é pouco, isto dependerá de varias cousas, non? Pero como cuantificamos que realmente están ben, decir, que son os investimentos, son os necesarios. Como se cuantifica realmente os beneficios dunha política lingüística? Okay. Right. Brief comments regarding first of all your comentario breve observation regarding sobre primeiro a observación de Johannes sobre as posibles conexións entre o éxito económico e a revitalización das linguas minoritarias. Isto, penso, está conectado cos alicerces. Temos do segundo bloque na cuarta liña, o desenvolvemento económico regional en equilibrio. Temos que sistematizar, non temos unha teoría xeral sobre isto ainda. Temos casos nos que funciona, como España, casos nos que non, tamén. Na actualidade estamos tentando traballar para analizar a noción da vibrancy, que é un concepto difícil, que fai a unha dinamismo, digamos, efervescencia, que fai que unha zona sexa dinámica. No punto de vista lingüístico tamén. Estamos intentando utilizar este concepto para conectar os dous anteriores. E penso que Galiza sería, quizáis, un exemplo que pode fornecer ideas interesantes e útiles para traballar neste concepto, sobre este concepto. Con respecto á pregunta de Fernando, como medimos as cousas, no caso dun proxecto pequeno, o que facemos é medir de forma lenta o gasto e intentar conectar os efectos con o gasto. Algúns destes efectos non é un traballo moi interesante, pode ser de feito moi aburrido, mas podemos utilizar asuncións adicionais, podemos tamén darlle un valor monetario, mas moitas veces o que deberíamos facer é utilizar métodos da economía ambiental para obter cálculos sobre a vontade da xente de pagar, a boa disposición para pagar da xente. Creo que isto nunca se fixo, eu fago de forma informal cos meus estudantes, mas creo que nunca se fixo dentro dunha enquisa ben feita. Entón, creo que isto sería interesante facelo. Hai técnicas que nos poden permitir facelo e que nos poden dar, quizáis non un valor exacto, pero sí algo aproximado.
por exemplo, a preservación da diversidade lingüística vale isto máis ou menos, pero non chega a valer isto. Por tanto, podemos ter unha idea xeral do que é razonable e do que é factible. Temos que deixalo aquí. Quedamos emplazados entón para a tarde. Non sei se hai que dar algún aviso máis, Rosa. Non, non? Si, sí, ben sei. Deixámolo aquí, non? Continuamos pola tarde. Hai un taxi esperando por... Gracias a todos.